Velaí o recheo, o gran porto da Coruña, acomodado aos barcos e distanciado da cidade, como se a cidade non tivese que ver nin fose porto. Querería entrar e pisar o chan que un día tivo de min para entrar con ollos colorados no transatlántico que carrexaba vidas nosas ao outro lado do océano. Pero o porto xa non é para calquera. Manteño a memoria, os pesqueiros a descargar, mariñeiros a vender, e as mulleres. As mulleres coas patelas na cabeza camiño das portas e das prazas. As patelas na cabeza, o peso da supervivencia. Non esperta a imaginación. As augas levadas a trasmán segundo intereses e proveitos. Bulicio de lecer, resiste o quiosco Afonso. Cine e recreo. Paseo. En fronte, a brancura podente da Mariña, a soberana María Pita. En días contados, unha volta pola Rúa Real e a chegarse ao Teatro Rosalía, ao Teatro Colón. Tras do porto, a fábrica de tabacos. Meu pai guía os bois e a carreta chía, camiño de prazas e mercados, produtos da terra. A cidade dá e recibe. Admiro o trasfego diario que sae do peirao. Destoutro lado, o castelo de San Antón, porta de entrada, símbolo e sinal da presenza militar dende sempre na cidade. En tempos, defensa súa e do porto. Prisión. Lazareto para illar aos mariñeiros apestados que chegaban con enfermidades infecciosas. Mais aló, o enorme dique de abrigo construído lembra que o castelo de San Antón puido converterse en museo. Tal como a torre, debeu ser o mortal combate entre Xerión e Hércules. Testemúñao o mar bravo que non foi quen nin de bicarlle os pés. O monte de San Pedro á fronte. Riazor e o Orzán teñen o tamaño do abismo e a forma dunha vela. Pracer e respeto baten acompasados. E aquí, arriba, arriba, o cárcere que foi cumprindo a súa obriga de ruína. Se aguzo a vista, non a ilusión. Son capaz de sentir os case 70 anos vividos na outra beira do océano. Mirando dereito, pódese ver a terra que a tantos galegos e galegas acubillou. Recto, recto, non ten perda, o Atlántico polo medio. Aquí por detrás, os mariñeiros de Monte Alto saben da friaxe das súas entrañas e da quentura do corpo ao albiscaren o boi grande e transpoñeren a punta Robaleira, a punta Hermínia e a punta Pragueira. Chegaron á casa. O mar a un e outro lado da Coruña ensume e medra, empurra e teima, agarda e entrega. Queres volver de Londres, muller? Eu alegrome ben, pero... Mira, eu non aguantaba máis alí. Aquilo non era o meu. Ademais, son che xente moi, moi extraña. E en que traballabas alí? Nunha casa de moda. Eu tiña que axudar as modelos a sacar e poñer os vestidos e os zapatos. Tiño todo ben alí, todo ben preparadiño. Era sacar un e poñer outro, sacar un e poñer outro. Nun momentiño. Aquí o traballo é máis duro, ben sabes. Eche outro conto. Pero algo tens que facer. E se queres vir para onde a min, para a plazuela, para o posto da plazuela, é encantada. O traballo, coñécelo. Logo, non te chames a engaños. Coñezo, levantarse cedo, ir ás 8 ou ás 9 polo peixe e vendelo no posto. É un traballo duro, pero é bonito. E co que ti me axudes, seguro que saio cara adiante. Seguro que sí. Pero bueno, quen me ia decir a min que ibas vir pola túa man vender o peixe? Eu, antes de te casar, dedicábaste á costura, ao corte, pantaloneira.
facer. Saían chumos pantados ben feitos, ata chaquetas. E agora, outra vez ao peixe. A vida que te leva. Mas, sigueche acarrexando o peixe aquela mandadeira de Meicende. Mira que era unha muller ben forte. Viña cargada coa súa patela ben cheiña de peixe. Era che boa distancia. Sí, ainda mo carrexa a miña reuma. A mellor non vai. Hai días que logo non dou andado. É claro, eu antes xa non o podía facer, xa non podía carrexar. E agora, menos. Pago xa algo máis. Un peso. Sí. Aquelas mulleres moi fortes eran, O que fai a necesidade. Viñan ben cargadas coa patela na cabeza. Vendendo peixe de porta en porta, por aquí e polos arredores. Sí, así era, así era. Algunhas incluso metían a patela no tren e aló iban, cara a Cambre e outros lugares. Oh, cara, donde foi xa era falta? Oiches, e ti acordaste como comezou a plazuela? Mira, eu acordome perfectamente. Antes vendíamos todas polas portas da casa, das casas. Pero chegou un momento en que a miña reuma xa non me permiteu andar ca patela na cabeza. Mira, púxena naquel sitio, enriba dunhas tábuas. E doutras patelas, xa di, a pé quieto, empezaronme a comprar o peixe todo a veciñanza. Remataba antes ca elas. Certo, e despois outras empezaron a facer como a ti, poñer ali os seus postos. E tamén as mulleres das aldeas viñan cos seus produtos da terra e as súas froitas nas burriñas. E velaí o tes, o mercado en funcionamento. Efectivamente, o mercado en funcionamento. Pero era ben máis doado que andar cargando ca patela na cabeza, andar co peixe na cabeza berrando polas rúas. Xúrelo, parrocha! Mira, aquilo era duro, Era. Oiche, pero así é todo, a mandadeira de Meicende mesmo me dá mágoa. Cando a vexo chegar cargada con esa patela a reverter de peixe, pero, por outro lado, tamén penso, bueno, é un xeito de ganar un peso. Certo. Sí, claro. E lembro-me con 5 ou 6 anos que me poñías unha patela do revés no chan e subías maela. E ala, eu tamén a vender peixe. E ata que o vendía todo non me deixabas marchar. Neniña, había que axudar. Eu non podía baixar ao peirao polo peixe e vir por Santa Lucía vendendo nel como facían outras. A miña reuma non xa me permitía. E acordaste aquela vez que era eu xa mozota e quería ir á praia e ti non me deixabas ir hasta que vendera toda a parrocha da patela. Mercaron uns rapaces e despois puxécheme outra e ala, non me deixaste ir. Acordo, muller, acordo. E non había. Pero no medio daqueles rapaces non sei se vería un medio mozote teu. Va. Roldaba por ali demais. Que iba a ver? Mira, aínda que xa tiñas os 15 anos, non che facía falta mozote ningún. E moito menos ires para a praia con todos eles. Pois a mí moito mamolache. Xuntaron os cartos entre todos para mercar a parrocha toda da patela. E despois que? Perderon os cartos e pa que querían o peixe? Boas andrómenas armabades. E cando iades a pasear a Rúa Real, todas presumidas sobre todo en Semana Santa. Ai, Deus mío. Menos mal que daquelas vos vixiaba teu pai, que daquela traballaba de cociñeiro no Hotel Palace. E tua tía, que por ali servía tamén. Que senón... O velos, escondiámonos. E íamos ao cine, o Res e o Finisterre. A ver se os rapaces nos pasaba, porque os mércores e íamos con un mozo, pasábamos gratis. E poñíamonos na porta e dicíamos aos rapaces, me pasas, me pasas, me pasas. Bueno, pero diso sí que non tiña conhecimento naquel tempo. Que senón... Pero bueno, despois sí que o tiña, despois xa o sopen, pero xa tiñas máis anos. E ademais, así que che deu pola costura e polo corte, xa andabas máis ao teu, xa andabas máis amoderada. E cando os soldados pasaban por aquí, todos formados, facendo instrucción, as mozas saíamos todos a velos. Así foi. Que despois, tivache mozo militar. Cadroulle, mamá, cadroulle. Mira, cadrou. O importante é que agora estou aquí e quero volver contigo a mercar o peixe no peirao e vendelo na plazuela. Bueno, muller, pois mira, fame non has pasar. E o mar
Ben o sabes, o mar é unha maravilla. É o todo. Non a faltar, non, porque ata a persoa máis pobre, se se achega por ali e pode ir calquera, calquera xente con unha pa, unha bolsa, calquera mariñeiro, eleva para vender ali onde a fábrica de tabacos. Certo, por calquera axuda que se ofreza, algo a andar sempre. E xa leven para comer a familia e xa poden facer algún cartiño. Cando hai, hai para todos. Yo peira ao, miña filla, é unha mina. O mariñeiro aparta as caixas do seu soldo e do que queda sempre reparte. Bueno, pois mira, cando queiras, podes vir con Danixa. O traballo a ser levadío. Habémolo levar ben. Certo, erguerse cedo. Ir, o peirao a mercar e a plazola a vender. Entre mariñeiros é un traballo ben bonito e divertido. Bueno, bonito é, pero xa sabes, o peixe vendese todos os días. Os domingos tamén. Non hai días festivos, nin días libres. Seino, mamá, seino. Mas teño que mirar pola criatura que levo dentro, mamá. Bueno, muller sentidinho, claro que tens que mirar por ela, pero tamén che digo unha cosa, que o mar, se traballa, dá para todos. E aínda garra. É bo que o oficio se manteña, que veña xente nova por atrás e siga. Certo. Imos logo. Pois imos, muller, imos. Moito me alegro de verte. Ai, Dios mío, tanto tempo. Ali traen a vender de todo. Aquela lonxa ven peixe do Gran Sol, de Finisterre, ven parrocha, xurelo, peixe sapo, pescada, de todo. Marisco menos. Pero ti percebes tamén vendes ou? Vendo algúns, baratos. Mércolles son a rapaza que teño de confianza. Vendemos a bo precio. Pero dos vos non, que eso non nos saco para adiante. Quen vai mercar iso? Traballas arreo. Vas cansa, día sí e día tamén, pero tiras pola vida. Ti ainda tes un bo posto aquí nas Conchinas, polo que me dixo mamá. Non me queixo. Primeiro botounos ao Concello da Plazuela. Querían construir e urbanizar o Monte de Mariño, un ricachón. Botarnos dali sen máis e ala. Moito houve que loitar entre todas, ata que nos buscaron outro sitio e ubicáronos aquí na Plaza das Conchinas. Logo ti echen a hacer dúas prazas, a Plazuela e as Conchinas. Así é, despois de que me instalei aquí, tampouco me foi mal. Pero agora o merco posto o botanme. Téñome que meter nel, pero 1,5 millóns de pesetas. Pero que vou facer, a donde vou ir? É un traballo duro, pero xa ese. Vas ao peirao todos os días. Mercas e vendes, non é? Así é, merco e xeo mariñeiros do que lles corresponde a eles, a pota, xa sabes. Ademais, se aínda non tes os cartos, fíanche. Pois iso é de estima. Son che boa xente os mariñeiros. Si, sí, son boa xente. De non vendes? Mesmo che din, pasado mañán nos traes. Ata que teñas o carto, fíanche. E como faz para traelo? O peixe. O meu marido tamén vai ao peirao. Elevao á acelerada. De paso que reparte, traeme o peixe. E ti, tal como és, pásalo divertido entre tanta xente. Bueno, mira, contareiche. Hai un guarda do concello que ven a cobrar a peseta por vender ali. E de paso mira en que envolvo o peixe, porque hai que envolvelo un papel de estraza, dese do caro, e eu envolvo un papel de periódico. Ai, e sempre me di que me ha multar. Bueno, e ti, tal como és, a mí me xivo. María, como mañá te volvo a ver co papel de periódico, multote. Así é, vou a Ferranchina e digo yo ferrancheiro, dame 2 kilos de papel de periódico. E vendemos. E de paso vou envolvendo. E o guarda sempre me di, non quero iso. Pero non lle fago caso. E vou envolver. E nunca te multou? Non, pero un día, canso de avisarme, colleu os periódicos e tiroumos todos diante da poza que tiña do posto. Mira, pai. Ai, pero armouse, eh? Armouse ben armada. Mira, dixenlle, multar, múltame se queres. Pero collesme todos os periódicos
e volves a poñer los secos no seu posto. Eu non sei como fixo, pero fixo, colleu nos todos. Despois entereime de que era amigo de meu pai. Es atrevida, oh. O que che digo, divírteste. Anche vi las multas todas xuntas e despois veremos como faz para lle las pagar. Non lle las pago. Díxenlles que non lle las pago, non lle las vou pagar. Mira, moitas veces unha ten que facer cousas que aínda que non lle gusten, pero tenes que facer. Hai que vivir de algo. Aínda se chan que dar co posto. Ancho merdar. Deus usa rede, eh? Deus usa rede. Mira, eu estou acostumada a tirar para adiante. Vennos de familia. Eiche de contar de que o meu avó, que era o teu bisavó, ai, sí, íamos visitalo a Brives en tren. Era un home moi culto. Tiña un montón de libros, escribía tamén. Ai, pero desde que morreu, tiraron con todo. Foi unha pena. Xa. E que pasou? Que pasou con ele? Pois mira, durante a guerra, el estuvo escondido nun nicho no cementerio. E a avoa, cando sacaba a pacer as vacas, achegábase por ali e deixáballe ali comida e cousas que necesitaba preto dali. El polas noites saía, levantaba a tapa, saía e collía as cousas. 4 anos pasou así, 4 anos. Pois non sabía, non? Pero non te poñas triste, muller, que para facer o que el fixo, fai falta ser un home moi forte, un herói. A avoa tamén foi unha heroína. Habíache que calarle, niña, e hai que calar moito. Pero bueno, te viñas a ver como nos ía, non? Mira, o mar é maravilloso. O mar é moi bonito, o mar é o todo. Pero ven, ven por este outro lado. Imos, non?